valientes, estudamos música, así que no lo intentes, cantamos de muchos. Na Casa da Música de Chantada tivo lugar onte o concerto dos alumnos de piano e música e movimento. Quedaba por finalizado este curso. Os máis pequenos sorprenderon ao público con coreografías e pezas tocadas coa frauta. Despois deles foi o turno dos pianistas, que tocaron pezas do máis variado, que gustaron a todos. A continuación deixámolos con algunhas das pezas que tocaron e bailaron os cativos onte na Casa da Música Chantadina. Thank you.